para que se queden as chaves e que está todo... Mima. Ai, Dios mío, que tiña aquí o meu jardinheiro das putas. Agora ves aquí é unha tristura. Mira, aí que eran os jardinheiros das gallinas. Mira, desde ali, desde aquel ferro por aí que tiña as gallinas. Para lá tiñamos a leña. Tamén. Ardeu a leña e ardeu todo. Todo, o tellado marchou todo. Para aí era todo de orelitas por riba. Todo. E aí que era de tella, porque como tiñamos os animales, pois era todo de tella. Cantos animais tiñan? Tiña 5 pitas a 13 coellos. Mira como vas por lá se te mordo. E que tiña 5 gallinas. E por cierto que me puñan moito. E aí que tiña a leña tamén. Intentaron salvalas ou... Claro, sí, xa viñamos, pero isto foi un cousa de minutos. Sí, Unha luminaria grandísima que xa non podíamos sacar nada. xa, Cualquera non nos viña a sacar, Dios mío. xa. Pero E nada. agora non lle queda nada, nada... Nadiña, nin onde meter unha pita siquiera se a quero comprar, nada. Xa, E da paja do marido que cobra 600 e pico euros, mira que tamén estamos ben. xa. Para vivir isto tamén, vamos Dios, a ver se nos dá malo, Dios mío.